Hoxe, polo visto, foi día de peregrinación a Santiago, porque, ademais, tamén houve outra xuntanza, pero neste caso, unha que ven dende o turismo rural. E que a concelleira de Medio Rural, primeira teniente alcaldesa do Concello da Estrada, Raquel López Doce, acompañada do presidente da Asociación Mar de Compostela, Asociación de Casas de Turismo Rural da Estrada, achegábase para falar a súa vez coa presidenta de Tour Galicia, a xerente de Tour Galicia, para solicitarlle, entre outras cousas, que a Estrada se incorporase dentro de un programa de cogumelos. Trátase de impulsar, de alguma maneira, o turismo rural. Acabamos de chegar, Xosé Manuel Nogueira, o presidente da Asociación de Casas de Turismo Rural Mar de Compostela e máis eu, de unha reunión en Santiago coa xerente de Tour Galicia, con Carmen Pita. Sabedes que Tour Galicia é o organismo público da Consellería de Cultura e Turismo neste momento que se dedica á promoción turística de Galicia. En primeiro lugar, quero facer referencia á rapidez con que se nos dou a cita por parte da xerente. Uns 10 días aproximadamente xa nos puido dar hora para esta entrevista. E, en segundo lugar, evidentemente, comentarvos o contido da mesma, non? Sabedes que está en desenvolvemento por unha iniciativa promovida pola Concellería de Rural e Turismo tamén, o proxecto de valorización do monte a través da micoloxía. Eu xa vos teño contado en ocasións que unha das partes deste proxecto era o potencial que entendíamos que tiña a micoloxía como recurso turístico, non? Como unha posibilidade. A Estrada é un concello con moitas masas forestais e nas que se dan de xeito espontáneo un número importante de variedades de cogumelos, entón era unha posibilidade para promover a ocupación das casas de turismo rural no outono, non? Que é unha época na que a ocupación é moi baixa. Este proxecto está en marcha, neste momento está en elaboración o estudo para localizar onde nacen espontaneamente cogumelos. Tamén xa está pechado o calendario para os cursos de formación que se impartirán durante o mes de setembro. En contacto, porque temos bastante contacto, a Asociación de Casas de Turismo Rural e a Concellería, desde a Asociación de Casas de Turismo Rural, en relación con este proxecto, plantexouse a posibilidade de solicitar de Tour Galicia a inclusión da Estrada dentro dun proxecto piloto que se iniciou o ano pasado, que é a procura do cogumelo. Entón, esta mañán presentamos o proxecto de micoloxía que se está a desenvolver no noso concello, como vai a quedar aproximadamente a situación en relación aos cogumelos, é dicir, vai haber un curso de cociña micolóxica para as casas de turismo rural e hosteleiros tamén do casco urbano que queiran especializarse para despois ofertar a cociña micolóxica. Vai haber tamén unha páxina web onde estean localizables para calquera visitante usuario os roteiros e as variedades de cogumelos que poden recoller na Estrada, e tamén nos cursos de formación nos que vai haber 5 cursos. Algún deles vai dirixido á poboación xeral, outros a propietarios de masas forestais. Tamén se vai a incluir o que é o cultivo de setas, é dicir, para introducilo na Estrada tamén. Entón, vamos a ter unha serie de elementos que van a permitir utilizar as setas como recurso turístico, non? Entón, plantexamos esta cuestión e solicitamos a inclusión da Estrada dentro dese proxecto que é a procura do cogumelo. Nace todo a partir do proxecto que elabora no Concello da Estrada, e no momento no que nos poñemos a traballar con eles, caemos en conta de que este proxecto da Estrada é un bo pretexto para convencer, en este caso a Administración, para que nos incluya aumentando ese programa, a procura do cogumelo, como decía Raquel,
que consiste en unhas fins de semana de aloxamento en turismo rural ao tempo que unhas saídas ao campo en búsqueda de cogumelos, para convencer, digo, a administración de que este proxecto piloto se estendese agora a outras zonas do territorio de Galicia e especificamente ao noso, que é polo que traballamos dende a asociación comarcal. Como di Raquel, a recepción foi estupenda, foi moi boa, vimos contentos, vimos satisfeitos, pero iso sí, nos piden que lle deamos tempo para que estuden a proposta ao detalle e ver a posibilidade de que nos incluyan. Hai que ter en conta que o turismo rural estamos acostumados, e eu creo que os medios de comunicación especialmente sabedes da proposta que vimos defendendo dende a asociación de sempre, que é intentar desestacionalizar a oferta, non? Temos un hándicap no turismo rural, no sentido en que temos un nivel de ocupación medios durante os meses de xullo e de agosto. Non é o caso deste ano, que realmente estamos pasando un mal momento en canto a ocupación se refire, pero xa logo o resto dos meses do ano realmente son frouxos, non? Entón, do que se trata, ou do que creemos nós como colectivo, é que debemos procurar aumentar a oferta complementando o que é o aloxamento no turismo rural, efectivamente con aqueles elementos que a modo de pretexto poidan servir para que a xente se acerque aos nosos establecementos, non? Primavera Activa, Galicia Natural, outono gastronómico e, como non, a procura do cogumelo sería un dos programas máis ou un máis destes programas que nos poidan axudar a levantar un poquinho o nivel de ocupación fora de temporada alta. Decir que somos a comarca que máis casas de turismo rural dispoñemos, polo tanto os que maior número de oferta en canto a aloxamento estamos pondo no mercado, e por contra decir tamén que somos aqueles ou a comarca que gastamos un nivel de ocupación menor a nivel galego, non? Entón, creemos que medidas como esta que aborden cuestións nas que nós podemos traballar, porque realmente temos un potencial, como o caso do cogumelo na nosa zona, deberán enfocarse hacia territorios, digamos, máis desfavorecidos desde o punto de vista turístico, desfavorecidos en tanto en que non ten entidade o noso territorio como poida ter a Costa da Morte ou como poida ter outros puntos do territorio de Galicia que efectivamente teñen máis consolidado o seu destino turístico, non? No noso queda moito por facer, pero, bueno, este tipo de propostas son as que de alguma maneira poden axudar a dar a conocer o territorio da Estrada, de Forcarei, de Cerdedo, como punto estratégico para aloxarse e dende aquí facer un percorrido por non só o noso territorio, sino acercarse tamén hacia a costa, acercarse tamén hacia a capital, acercarse a Santiago. Por certo, que tamén se aproveitou na xuntanza para certificar a situación das casas de turismo rural, que saben vostedes están realmente mal. Nogueira, o presidente de Mar de Compostela, falaba de unha ocupación entre o 20 e o 25%, e que peor, en agosto as perspectivas mantéñense similares. E onte baraxábamos entre o 18 e o 20% de caída con respecto ao ano pasado, tendo en conta que ademais o ano pasado xa houve na nosa zona unha caída, estamos moi baixiños, non? Podemos falar de, ao mellor, un 25% de ocupación no mes de xullo, non? Eso é francamente baixo, tendo en conta que, ademais, os datos estadísticos, como tal, hai que ser quen de interpretalos, non?